Pues preguntamos hoxe por unha cuestión que a todo mundo preocupa e parece salientable, que é o feito de que entre 2011 e 2015 73 persoas perderon a vida en accidentes con tractores no rural. Sabemos que é un problema complexo e de difícil actuación desde a administración pública. Nin nós temos claro, tampouco temos claro o que se pode facer, pero sí que creemos que non podemos asumir como algo normal estas cifras. Entón, a nosa pregunta, ademais dos datos de, que se dan, que eu creo que non sei se poden cuestionar, pero segundo o delegado do Goberno Central en Galicia foi así, 73 persoas, das cales 48 foron accidentes que se produciron en actividades non profesionais realizadas en fincas particulares, 23 dos casos en accidentes de estrada, máis ben camiños rurais, e só 2 por sinistros laborais. E sabemos tamén dunha campaña informativa da Xunta de Galicia onde se repartiron 35.000 trípticos. Hai que ter en conta tamén os datos que nos din que hai 403.000 tractores en Galicia e que a idade media dos tractores galegos é de 26 anos. É evidente que dous factores que influen nesta cuestión moi importante son a idade media dos tractores e tamén a idade dos que conducen os tractores, que é un reflexo de que hai moita xente cunha idade avanzada que aínda ten que facer este tipo de traballos, non? Ou pode facer este tipo de traballos. Por lo tanto, queremos saber si ademais desta campaña informativa hai algunha medida concreta que se teña pensado implementar, que seguimento se lle está facendo os resultados deste plan de comunicación e si se lle dará continuidade ao traballo informativo que nos creemos que, ademais dos dípticos, habería que facer con máis intensidade e nada máis. Moitas gracias. Resposta, secretaria Serra, ten a palabra. Presidente, señorías, señor Sánchez García, bos días. Efectivamente, para dar resposta a súa pregunta e tal como indicou, no ano 2015 levamos a cabo unha campaña coa delegación do Goberno. Aquela iniciativa foi presentada conxuntamente o 9 de xuño, sendo unha campaña informativa, pero tamén formativa, unha das máis amplas da prevención no sector agrícola hasta esa data. Xa que non foi tamén a primeira, xa que o ISGA, Instituto Galego de Seguridade e Saúde Galego, ven traballando de maneira intensa no sector dende ano 2012. Con todo, esta campaña do ano 2015 a que se fai referencia sustentábase en 3 piares fundamentales: reducir como objetivo, reducir ao máximo o número de accidentes, facendo especial fincapé naqueles que teñen como causa o emborco do vehículo. Se fixe unha información de 33.500 trípticos e 1.600 cartéis con información útil sobre elementos de protección e coas medidas de prevención e seguridade viaria que foron repartidos. En materia de formación, 20 cursos especializados nesta materia que foron impartidos polo ISGA. Hai que lembrar que o tractor, tal e como tamén vostede decía, ao mesmo tempo é unha maquinaria de traballo, pero un medio de transporte, polo que boa parte dos accidentes rexistrados non son catalogados como laborais, sino como accidentes de circulación, e aínda que non sexa doado, se debe continuar coa colaboración e coordinación entre Delegación de Goberno, Dirección Xeral de Tráfico, Garda Civil e Xunta. Efectivamente, entre os anos 2011 e 2015 contabilizáronse en Galicia 73 accidentes mortais no manexo do tractor, pero deles só 2 foron de carácter laboral. Con relación ao eido de formación que fixe en referencia, no ano 2015 o ISGA impartió 20 cursos en prevención de riscos no manexo de tractor e dos seus apeiros, pero amplío esta formación indicando que dende o ano 2012 foron un total de 52 cursos dedicados exclusivamente ao sector agro, que contaron con 700 asistentes. Nestos últimos anos, desde o ISGA, se elaboraron documentos informativos para prevenir accidentes e crear boas prácticas no uso do tractor e dos seus apeiros.
Los documentos que elaboramos son sinxelos, se llegan fácilmente a toda la población a que se dirige, como otros documentos de carácter más técnico destinado a los servicios de prevención o a técnicos en prevención de riesgos laborales. La documentación elaborada en estos años, además, está pública en la página web de OISGA, salientar a folla de prevención número 34 de prevención de riesgos con maquinaria agrícola o folleto de serie Os atende de OISGA Agro con la prevención de riesgos no tractor, motoserra e rozadora, trípticos e cartéis. E, por supuesto, seguiremos no camino da concienciación e sensibilización da población en xeral e dos colectivos implicados no uso do tractor, ainda que a maioría dos accidentes, tal e como decía, son fora do ámbito laboral. As actuacións que está a traballar o OISGA neste ano 2016 son as seguintes: continuar coa liña de traballo de prevención de accidentes do tractor, desenvolver unha campaña de asesoramento práctico en explotacións agrogandeiras con especial incidencia no colectivos dos autónomos, con visitas do personal técnico do Instituto ás explotacións existentes en Galicia, realizar unha campaña divulgativa sobre prevención de riesgos no sector agrario, colaboración pericial na campaña de inspección de traballo e seguridade social sobre revisión de maquinaria utilizada no sector agrogandeiro, difundir o material elaborado polo Instituto sobre prevención de riesgos laborais no sector agrogandeiro en xeral e no manexo do tractor e outra maquinaria en particular, así como informar das pautas que se deben de seguir en caso de accidentes e sobre primeros auxilios. Investigación dos accidentes laborais graves e mortais no manexo do tractor, incluindo tamén os accidentes dos autónomos do sector primario no manexo desta maquinaria. Nestas investigacións analízanse as circunstancias nas que ocorreu o accidente e as causas do mesmo. Tamén quero informar sobre as xornadas técnicas que temos realizadas para o sector primario e que incluen, entre outros, temas de interés os accidentes en tractor. A última realizouse o 28 de abril de 2016 en Lugo, baixo a denominación de Condicións de Seguridade e Saúde Laboral nas explotacións do gando vacún. Debido ao elevado número, vamos a repetir a xornada en Ourense. Como vostede pode ver, seguimos desenvolvendo accións preventivas, esa é a nosa prioridade. Por tanto, dende a Xunta de Galicia, seguiremos impulsando as accións no camiño da concienciación e sensibilización, tal e como se recolle entre os dous objetivos da nova Estrategia de Seguridade e Saúde Laboral 2016-2020, que estamos a piques de rematar, que é fundamentalmente promover a mellora das condicións de seguridade e saúde no traballo, con especial atención a sectores, actividades empresariais, colectivos, empresas que presenten un maior risco, entre que se atopa o sector agro, potenciar unha formación de calidade en materia de prevención de riscos laborais e consolidación dunha cultura preventiva na sociedade galega. Como xa teño dito nesta sede parlamentaria, para a Xunta o prioritario sempre son as persoas. Grazas. Réplica de Tom Sánchez. Pois hai dúas cuestións que eu creo que hai que debería de clarificar. Primeiro, se hai un seguimento e un balance periódico dos resultados das políticas, se se aplican determinadas estrategias e non se fai un seguimento e un análisis dos datos, pois non sabemos se está funcionando ou non. E por outra banda hai unha cuestión que tamén me preocupa, que a maior parte destes accidentes non son profesionais do agro, non son autónomos. Por lo tanto, estas medidas que vostede di que están ben e que eu coñezo e están ben, pero teñense que complementar con medidas que cheguen a estas persoas que sufren a maior parte dos accidentes, que son xente cunha certa idade e que xa non está na actividade profesional. Eu non sei se é vostede, se me dirá que non é do seu negociado, a min non me importa, a min me ven a contestar vostede. Por lo tanto, se as cifras din que a maior parte pois son persoas xubiladas que utilizan o tractor para facer traballos na casa, incluso de mantemento e incluso como xeito de transporte, pois o que hai que actuar sobre eso, non? Por lo tanto, quería ver que medidas teñen para eso. Eu aí creo que o importante é, como sempre insisto, recuperar a descentralización da administración, o contacto coa xente e a presencia da administración no rural. Sei que os tiros da Xunta de Galicia non van por aí. E tamén, por último, si vostede me di, desde 2012, 52 cursos de prevención, 20 cursos de prevención.
esta xente non se pode desplazar, a xente de que ulle falo non se pode desplazar a este tipo de cursos. En tal caso, 700 asistentes non é unha cifra que abarque todo o problema, non? Por lo tanto, eu creo que habería que introducir medidas no sentido que eu estou anunciando. Pecha, secretaria xeral, tenga a palabra. Presidente, señorías, efectivamente, é unha labor de concienciación, de sensibilización e de traballo conxunto. No plan, na nova estrategia que estamos a desenvolver, ademais dos objetivos que comentei, falábamos dun aspecto importante que é promover tamén a implicación de todos os interlocutores sociais das distintas administracións. Ten importancia tamén a colaboración en materia de redes viarias, de seguridade, é dicir, un traballo conxunto para contribuir entre todos a que o espacio sea o máis mellor para toda a ciudadanía. Estamos a falar de ciudadanía e efectivamente nos falamos de emprego e, por tanto, sempre de sinistralidade laboral, pero preocupanos e por iso a concienciación a facemos extensiva. Estamos seguros de que as xornadas son suficientemente abertas e que poden ir a distintas localidades que permitirán contribuir a esa difusión e sensibilización. E se facemos unha boa coordinación dende as distintas administracións, estamos seguros de que podemos entre todos contribuir a disminuir este tipo de accidentes. En la nueva estrategia, un objetivo que no señalé, solo indicaba dos, entre ellas estaba otro objetivo, o cuatro es potenciar actuaciones en las administraciones públicas en materia de análisis, investigación, información, promoción, apoyo y asesoramiento técnico en prevención de riesgos laborales. Si hacemos bien este objetivo con la contribución de todos, interlocutores sociales, los distintos agentes y las distintas administraciones, desde la local, autonómica, incluída tamén a estatal, estamos seguros de que podemos contribuir a disminución deste tipo de accidentes, porque tamén, como decía, nos preocupa fundamentalmente as persoas. O que estamos a facer é a escoitar a cidadanía e adotar medidas que podan contribuir a esa mellora e ese benestar dos galegos e as galegas. Grazas. Grazas. Unha vez...